bótase moito de menos cando non está. Cando hai guerra, cando se ten medo de que corra algo ou tememos a algo. Que nos dá a paz? A paz dá un montón de cousas que non se ven nin se tocan. Dá felicidade, tranquilidade, seguridade. Por iso temos que traballar por el existir. A paz tamén significa justicia social, igualdade, cooperación, e afrontar e resolver os conflitos dunha maneira non violenta. Unha nena, premio Nobel da Paz. No ano 2014, Malala obtivo o premio Nobel da Paz. Malala estivo a punto de mover un disparo por defender a paz e o dereito de todos os nenos e nenas do mundo a manter a educación. Unha frase de Malala. Se se quere acabar a guerra con outra guerra, nunca se alcanzará a paz. O diñeiro gastado en tanques, en armas e soldados debese gastar en libros, lápices, escolas e profesoras. Malala na ONU. Este ano dedicamos o Día da Paz a Malala, unha nena moi valente que xa todos